maio e parece que con el chegou o bo tempo. Para os que estades desexando de desfrutar a fin de semana, os traemos a senda cultural numerosos eventos para todos os gustos. E xa vos adianto que hai un concerto mañá en Pontevedra que seguro que moitos de vos estabades esperando. Comezamos. Comezamos a senda cultural do Museo de Pontevedra. Aquí inaugurouse hoxe a exposición de Carlos Maside. A mostra, que poderá verse ata o 16 de xuño, reúne os máis de 300 bosquesos e acuarelas feitos por Carlos Maside na vila mariñeira de Combarro, así como a media dúcia de cadros a óleo que realizou ou comezou durante a súa estadía na vila en 1952. Atopámonos no Arquivo Provincial porque esta semana inaugurouse a exposición Bibliotequeros. Esta mostra bibliográfica, organizada polo Museo do Pobo Galego, presenta unha selección de obras de literatura erótica. O contido das obras expostas abarca poesía de diferentes autores e, a modo de homenaxe, hai unha vitrina adicada a Bela Otero. A exposición estará aberta de luns a venres, dende as 9 ata as 2. Outra das exposicións que organizou a Deputación de Pontevedra para esta fin de semana é Resas, mulleres baixo terror franquista. A mostra estreouse esta semana en Moaña e estará disponible ata o 10 de maio. A exposición conta a historia de 172 mulleres pontevedresas afectadas por todas as tipoloxías de represión, dende vexacións sexistas e persecucións ata torturas e asasinatos. Toda a información relativa á historia das mulleres homenaxeadas está organizada en 12 paneis que inclúen preto dun centenar de fotografías. A mostra pode visitarse no vestíbulo da Casa Consistorial de Moaña. 360 documentos, fotografías e obxetos forman a exposición Entre dúas augas, unha mostra do Concello de Pontevedra que estará disponible ata o 7 de xuño. O material procede dos fondos do Arquivo Municipal e a mostra céntrase nunha época decisiva tanto para a historia da cidade como de España. A exposición recolle imaxes dende a proclamación da Segunda República ata o inicio da Guerra Civil. Está disponible no Pazo da Cultura. Coa primavera e co mes de maio volven as visitas teatralizadas ao Castelo de Soutomaior. A Bufona Burlona abrirá as portas do castelo e Teresa de Tábora será a guía do percorrido. Con esta iniciativa, a Deputación de Pontevedra dá a coñecer os rincóns do castelo e a súa historia dun xeito divertido, participativo e interactivo. As visitas comezan mañá ás 12. Mañá chega a Vila García o espectáculo de teatro Camiños. Con esta peza, Butaca Cero pecha unha triloxía sobre a memoria dun pobo. Partindo da idea das aldeas que se vacían cada día, con esta peza reflexionan sobre o que se perde e o que se mantén do noso pasado hoxe en día. Unha obra de teatro na que a música folk convive coa electrónica e coas letras de Castelao, Rosalía ou Manuel María. O espectáculo será mañá ás 9 no Auditorio Municipal de Vila García. Por un mundo que non ven, que non ven, que non ven, por un mundo que non ven, por un mundo que non ven, que non ven. Pasamos agora aos concertos, e que mellor escenario que o Náutico do Grove para desfrutar do espectáculo da banda Mabu. O grupo madrileño Mabu chega mañá ao Grove. A banda é xa un referente na música independente española, grazas ás súas influencias de autor anglosaxón e a súa mezcla do pop rock. O concerto será mañá ás 8 e o custe da entrada é de 6 euros en wego.com e de 8 en taquilla. E outro dos concertos desta fin de semana é o de Tangata. O grupo presentará en Pontevedra o seu último disco 30 años non son nada, un agasallo para os oídos.
Neste concerto, ademais do quinteto da Angata, intervirán como convidados a cantante galega Uxía, así como o actor e cantante Eduardo Cuña. Este proxecto foi finalista nos Premios Martín Kodax da Música 2019 e mañá será interpretado no Teatro Principal ás 9, un repaso pola historia do tango que fará vibrar a todos os asistentes. Y locas las fontanas se contarán su amor. La noche que me quieras desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar y un rayo misterioso hará nido en tu pelo, luciérnaga curiosa que verán que eres mi consuelo. Esta fin de semana remata o evento do ano, o Mundial de Triatlón pon o broche de ouro coa mellor banda tributo de Queen do mundo. Dr. Queen chega mañá a Pontevedra para que todos os que se acheguen á Praza de España gocen co mellor recordo de Freddie Mercury. A banda argentina porá o fin a esta semana de deporte, cultura e música. A cita é ás 10:30. E ata aquí a Senda Cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.